A ver, estou facendo un pouquiño de mermelada de pera. Aquí a tedes. Botei 2 kilos de peras peladas e boteille 700 de azúcar, na máis, que a mí non me gusta moi dulce, xa sabedes. E bueno, deixarei que se vai facendo, porque esta auga só lle botei o azúcar e o jugo dun limón, ni máis ni menos. Esta auguinha toda é delas. Xa irá reducindo para que se poida facer, claro. A mermelada ten que ir cocendo. Xa veredes, para despois facer as tartas. Que ricas. Que rica vai salir. Mirade, que ben vai a mermelada, vedes? Agora xa ten o almíbar feito, mira que gordito. Vedes? Xa cambiou algo o color, pero ainda lle falta, Mirade que boa pinta ten. Vai, a mermelada vai quedar buenísima. Mira que colorciño leva, xa vedes? Eu non a trituro, quero dicir que non a paso por ningunha máquina. Só lle fego así un poquito. A mí gustan os cachitos de fruta, A mí non me gusta que esteña. E agora, mirade, xa canta auga tiña, agora xa non ten. Vedes? E agora neste punto hai que ter tamén cuidado, porque se che salpica, como ten azúcar e iso, pois podete queimar bastante. Nada, piso aí así un pouquito, pero tampouco non vedes pensar que moito, A miña mermelada gústame que leve fruta. Cachiños de fruta, quero dicir. Mirad que ben vai, vedes? Xa casi non ten nada de... Vámonos a deixar outro poquito e vou seguir pisando así un pouquiño e vai estar buísima. Bueno, ahora chegada a este punto, vedes? Que xa como se separa da... Como se quixera xa separar da pota, vedes? Bueno, pois eu chegada a este punto xa a saco, vale? Eu chegado aquí, xa non ten nada, xa está perfecta, un color moi chuli. Ai, vai. Agora vou a envasar. Eu xa non os poño a baño María, agora envasos así quente e doulle a volta ao bote, coa tapa para baixo, como vai moi quente, pois xa fai o vacío. Hai que ter moito cuidado de non se queimar, porque isto como te queimes, la madre de los corderos. Ala. Ai, vai. Apagar. Ala, vamos a acabar de envasar, vale? Hai que envasala, eu envasoa sempre así quente, porque así non necesito facerlle o baño María. Agora este estou facendo un bote grande, que xa fixen 4 ou 5 pequenos. Así. E agora con un tenedor meto yo así polos lados, ou un pauito, ou, bueno, o que queirades. Aquí eu teño deses palitos chinos, pero teños arriba na casa. Por non ir agora arriba, pois collen isto, vale? Para que vexades. Así. Hai que ter moito cuidado que queima moito, vale? E vou coller un trarriño, porque senón... Porque claro, estar tan quente, senón queima así un, vale? E agora cerrala ben. Eu aquí aproveito os botes e aproveito tapas, Eu aquí non compro tapas novas, pero bueno, sendo noviñas, que non esteñan moi estropeadas, que esteñan bastante ben, e agora poño o bote así, vale? Poño o bote así hasta que esteñan fríos, e despois, pois, gárdanse, e gárdase un montón de tempo. A mí nunca se me estropearon. O que iso sí, aquí vai fruta, un pouco de azúcar, e xa vos dixen, 2 kilos de azúcar, 700 de Jesús, 2 de fruta, 7 de azúcar e o zumo do limón, e nada máis, todo natural, vale? Bueno, pois outra cousiña, espero que vos guste. Ala, para enseñarvos o final, teños así, e con 2 kilos de fruta fixen 6 botes. Estes son máis pequeniños, pero iso é un pouquiño máis grande, vale? Ala, aí queda. Outro día, pois vai outra tanda. Así poquito a pouco. Venga, un saludo para todos.